Pero xa so dixen eu, se non forma con nós, tendrá o que formar co Partido Popular, que é o que está intentando facer, só so, só so xa tuvo intentando facer e é o que acabará facendo. E pois pues, dirán, non, é que eu che é imposible, é imposible falar con el. Non, é es que non o intentaches. Nos fomos o que quixemos darlle un cambio, pero as cousas xa se verán, entendes? As cousas xa se ven. A mí se me pode tachar de todo, pero desde logo non desde, de desleal. E de cumprir a palabra tampouco, nos cumplimos sempre a palabra. Estamos la cumplindo. A día 2 estamos la cumplindo. E vamos a medir a cada que polo que di, non, non polo que dixen, non polo que fai. Eu nunca dixen que non iba a pactar con nadie, ni moito menos. Nunca falte a miña palabra publicamente e, e se falto sei, de, sei decir por qué e en base a qué. Eu sobrame motivos suficientes para poder romper un pacto de goberno cando o meu socio de goberno está pactando co Partido Popular. As miñas espaldas non. Que eu sei. Non é as miñas espaldas. Olle sería as miñas espaldas e eu non o no sou pese. Pero si sí, o sei. Que está de robajas e de saldo, tamén o no sabemos. E conforme saca, se, se cheje o momento de que ten que cumplir a súa parte, que non cumplirá, tamén o no sabíamos, hombre. Por eso nos reservamos la cláusula que lle chamo eu de rescate. decir, pues mire, hasta aquí chejamos, pero de aquí pa diante non. Te retiramos el apoyo e xa veremos. Durarás lo que tengas que durar. Nosotros te retiramos el apoyo. No mes de, de Mayo, mayo, junio. Sí. En junio. En mayo, eso, foron as eleccións en mayo, pois pues, tens que estar pensando en que tens que facer a rotación da alcaldía. E se non, pois pues, non nos vamos do, do goberno. O sea, está claro, non é, non é que amenacemos, é que era o que, o que tiñamos acordado.